Entre todos os produtos agrícolas que se cultivan na comarca ourensá da Limia, o seu produto estrela, xa saben, é a pataca. Con denominación de orixe tamén sen ela. No Concello de Vilar de Barrio celebran esta fin de semana a súa 46 edición da Festa da Pataca, un encontro con degustacións, mostra de todo tipo de produtos de outono e o tradicional concurso da pataca, a máis grande, bonita ou diferente, porque hainas vexan con formas ben extrañas. Mira esta, mira esta, mira esta. Son as patacas que dá a terra da Limia, pero estas son as máis singulares e con formas ata caprichosas. A pataca está moi ben, aunque este ano foi a cosecha moi mala, hai ejemplares moi bonitos, moi variados. Pero pequeniñas, pero das outras nada. Este ano foi un ano de patatas de nada. Malia que a produción da pataca da Limia este ano non sexa a máis abundante en cantidade, a calidade non decepciona e no Concello de Vilar de Barrio exalzan o seu produto estrela na Festa da Pataca con xa 46 anos de historia. A reina é a pataca. E aquí podemos encontrar diferentes tipos de patacas, por diferentes produtores, e incluso aquí o que se busca é a pataca máis grande, a pataca diferente, promocionar os novos produtores de patacas. Ademais do tradicional concurso de patacas, tamén concursan outros produtos do outono como as cabazas. Trouxen isto na miña finca e esta, todo o que vei eu, e mira que bonitas son. E grandes, mira o que traballei. E esas son de colores, parece que ten barrugas. O raro e diferente nesta festa ten premio. Destacan tamén as decoracións coa pataca como protagonista nas creacións dos máis cativos. Produto daqui, e da nosa terra. Para que os novos vayan collendo algo para poder traballar as terras e cuidalas e mimalas. Sobre todo promocionar o rural, que é moi importante, sobre todo, é pôr en valor os produtos de Galicia, os produtos da nosa terra. Ademais, demostracións do oficio da forxa tradicional que moitos aínda lembran, música e gastronomía con patacas, claro.